Nada, damos paso, comenzamos esta sesión plenaria, a última do ano, pleno ordinario do cuarto trimestre. Punto número 1 da orde do día, aprobación da acta da sesión anterior. Algo que aportar? Sí, só unha pequena reseña, pero alegrámonos enormemente que mudaran as cousas neste sentido, consultar os expedientes nos últimos tempos convertiuse en algo tremendamente difícil, que casi sempre acababa nunha discusión inútil entre ustedes e nós. A chegada da nova secretaria, sexa por o que sexa, vemos que as resolucións da alcaldía, casi en tempo real, como a maior parte dos concellos de España, como se a legalidade. Estamos abertos sempre ao traballo ben feito e, por parte noso, sempre a intención de construir, é dicir, de que nos congratulamos e agora haxe un funcionamento máis rápido e máis, supoñemos que a nova señora secretaria é máis moderna, é máis práctica, e non te podemos deixar, pois sí, queremos enseñar eso, porque é importante. Para nós, o noso de traballo, pois foi como un aire fresco neste concello. Solamente temos a intención de colaborar e construir con este concello. Nada, procedemos á votación entonces. Votos a favor da aprobación da acta? Unanimidade. Estamos todos xa? Unanimidade. Punto número 2 da orde do día. Aprobación se procede do orzamento xeral para o exercicio 2025, expediente de gestión a 383/2024. Comentar que o orzamento do vindeiro ano, 2025, sigue mantendo a base dos dous últimos, no que seguimos apostando por as ciudades sociais, a remarcar ou a aclarar neste orzamento pois a petición da intervención do Concello, aconsellounos que no orzamento subvencións que son cíclicas, que habitualmente ano tras ano nos están concedendo, de incluídas xa no orzamento para que sexa máis sinxelo despois a súa tramitación e non ter que facer unha modificación ou unha aceleración de crédito. Todo o orzamento estuvo a súa disposición nese expediente. Entonces, si eso, pidolle a interventora se nos pode ler a proposta. Si, a proposta é aprobar inicialmente o orzamento xeral para o exercicio 2025 por importe de 1.086.494 euros no estado de gastos e no estado de ingresos segundo o seguinte detalle. Estado de ingresos, capítulo 1, impostos directos, 219.500. Capítulo 2, impostos indirectos, 20.500. Capítulo 3, taxas e outros ingresos, 174.402. Capítulo 4, transferencias correntes, 471.992. 5, ingresos patrimoniais, 0. 6, allamento de investimentos reais, 0. 7, transferencias de capital, 200.000. 8, activos financieros, 0. E 9, pasivos financieros que se abren por si hai algo, 100 euros. Total, 1.086.494. Por lo que se refiere a gastos de persoal, 184.641,14. Capítulo 2 de gastos en bens corrientes e de servizos, 380.621,16. Capítulo 3 gastos financeiros, 6.800. Capítulo 4, transferencias correntes, 310.931,70. 5, fondo de contingencia, 500 euros. 6, investimentos reais, 203.000. 7, transferencias de capital, 0. 8, activos financieros, 0. E 9, pasivos financieros, 0. Total, 1.086.494.
Aprobar igualmente as bases de execución do orzamento que van a servir para o seu desenvolvemento, de acordo co establecido no artigo 165.1b do Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais en concordancia co artigo 9 do Real Decreto 590 de 20 de abril. Aprobar a plantilla de persoal de acordo co disposto no artigo 91 da Lei 7/85 de 2 de abril, reguladora das bases da réxime local e a relación valorada de postos de traballo. Cuarto, dispoñer a súa exposición ao público durante o prazo de 15 días hábiles mediante a inserción do oportuno anuncio no Boletín Oficial da provincia a efectos de reclamacións, conforme disposto no artigo 169 do Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais e o artigo 21 do Real Decreto 500/90 do 20 de abril. Quinto, se ao término do período de exposición pública non se presentaran reclamacións, considerarase definitivamente aprobado o orzamento ate entonces provisional e seguíndose resumido por capítulos no Boletín Oficial da provincia segundo o establecido no artigo 169.3 do Real Decreto Legislativo 2/2004, en consonancia co artigo 23 do Real Decreto 590 de 20 de abril. No caso de presentarse reclamacións, estas deberán ser resueltas e será necesario tomar un acordo de aprobación definitiva segundo o preceptuado no artigo 169 do Real Decreto Legislativo 2/2004. Sexto, que de conformidade co disposto no número 4 do artigo 169 do mesmo texto legal, se procede a enviar copia do referido orzamento á Comunidade Autónoma e á Administración Xeral do Estado. Así o propoñen ao Pleno do Concello. Listo. Algo que alegrar por parte dos xuntos nos acabar. Quería aquí no anexo que nos facilitaron, no anexo do persoal, vemos que no cuadro figuran dos funcionarios, dúas persoas de laboral fixo e un persoal de laboral dunha prova, peón, ben. Se nos imos ao presuposto do orzamento, vemos que aquí a maiores a figura, no de funcionarios, figura un soldo do grupo C1, que diga saber a quen pertenece. E que plazas pudo haber aquí? A ver, Que importe ten eso? Ten que ser... No, vamos a ver, no anexo personal figuran dos funcionarios, dos persoas fixas e un peón a prova, que son os que están. Pero se vamos aquí ao cuadro, aparecen os tres funcionarios do grupo A, que lógicamente é a súa, e depois un do grupo C1. A parte tamén está no cuadro de personal, vemos que a plaza que tiña que estar vacante, a Antonio, está tamén presupuestada con 17.000 e pico euros. Queremos saber dúas cousas neste aspecto: a quen pertenece a plaza esa do grupo CIU e se se vai a quitar a concurso a plaza de que ocupaba Antonio. Creo que todos os anos se adopta algo nas plazas que hai. A ver, as plazas que hai, eu non, por razóns lóxicas de que levei aquí pouco tempo, teño que decir que non mirei ao plantel de persoal do ano pasado e nos anteriores, pero posiblemente se va arrastrando esa relación de personal. E efectivamente, entonces, mentre non se amorticen estas plazas, teñen que estar. E máis, debese de dotar a cuantía inteira, que pasa que despois podese facer transferencias de crédito, pero mentre non se amorticen as plazas teñen que estar, non se poden sacar. E hai que ter dotación tamén presupuestaria para esa plaza. Entón, se en algún momento, por decisión política, se queren amortizar, non hai problema ningún. Convocar a oposición. Ou convocar oposicións ás plazas, efectivamente. Efectivamente. Eso creo que foi unha modificación do ano 1996, que foi cando se empezou a falar da consignación non de salarios pos traballadores, de masa laboral. De salarios con masa laboral. Entón, esa masa laboral é o que non se pode modificar. Claro, se tú dices, no, pois amortizas dúas plazas, entonces sí podes sacar. Efectivamente. E tamén lo fixamos neste apartado, que agora se vai a contratar a unha nova persoa a facer o contrato que quitou, que publicitou,
non vemos que este orzamental por ningún lado, cando sea algo que xa vai usted a decidir. Entraría dentro do salario desa plaza, entraría no salario dentro da plaza do total. Non, porque é persoal laboral temporal, tiña que ir nun seu capítulo, non nada de funcionarios. Que tamén era funcionario. Claro. Se usted convoca unha plaza fai un mes ou fai un mes e pico e non adopta de orzamento, pois é un pouco andar sin saber como que están as cousas. Como entendemos que está dotado o orzamento porque está dotado... Non está. Está dotada no sueldo da persoa que había antes. Pois se agora, Pero é funcionaria a persoa que había antes. Cando se contrate alguén na modalidade que se contrate, se hai que modificarlo, modificarás. Pero parece curioso que sabendo que se vai a contratar a alguén como personal laboral temporal, non se aumenta aproximadamente unha cuantía para eso. Igual, se fixéramos eso, igual deberíamos amortizar aquela plaza, de momento deixamos así. Moi ben. Despois, temos no informe que emitiu a intervención, neste caso, fai aquí unhas obviedades con respecto ao tema da agua. Di que hai que consignar lo que está aprobado o 4 de noviembre do 21 a pagar a GESECO, por o tema da agua. 82.561,46, eso está aprobado por pleno. Tamén refírese que se deben os exercicios 21, 22, 23 e 24. Tamén di que o Concello non pode pagar o GESECO que continúa facturando. Home, curiosamente o que levamos nos dicindo desde 2001, non? Agora parece que xa hai un papel que me diga, se non o digo eu, que o digo outra persoa, parece que ben. Pero que intervención ainda vai un caso máis variante que pegou eu, porque di, ainda así, o novo importe, os 82.000 euros, considerase que o novo importe e a pérdida de habitantes o contrato é excesivamente gravoso. E ainda con ese novo importe. O sea, que ainda vamos un paso máis para lá. A miña pregunta é, canto debo concello a GESECO a día de hoxe? Pois o que acabo de dicir aí, eses anos. E canto é? Pois non teño sumado ahora eses anos. Vostedes seguramente que ten todo anotado que era, oi? A mí dame sobre 600.000 euros. Me parece que se fixo ben as contas, máis ou menos sin contar intereses, ni gasto de abogados, ni vostede nada. sabe de onde parte esta situación. De onde? Quen iniciou o expediente con GESECO? Inicio do Rubén. No. É que non remata. Iniciou no Uruguai. Este examinísimo un día que vostede é o máis parecido, mira, na época na que estamos no Nadal, debe ser a segunda, terceira vez que eu digo, vostede parece Poncio Pilato, vostede daba as armadas. Iniciou no o seu equipo de goberno. O seu, non, iniciou no seu equipo de goberno. Desde que se iniciou, o único que está facendo o Concello é, bueno, primeiro respetar o traballo da anterior corporación, cousa que vostede non fai, vostede non sabe o que é eso, e estámonos guiando por informes técnicos e xurídicos, e faremos o que nos digan. E sabemos que ao final, se non se chega a ningún tipo de acordo, pois haberá un señor cunha toga que dirá isto é así e asado. E vostede non é Poncio Pilatos, vostede é responsable disto porque estaba nese equipo de goberno que iniciou este trámite con GESECO. Vostedes contrataron os abogados que nós seguimos respetando e que siguen aí, somos que siguen asesorando o Concello. Seguimos negociando con GESECO, tiñamos esperanza de chegar a un acordo, a veces os acordos parece que se torcen, e se non chegamos, teremos que ir ao punto final que é o de su señoría. E ese trámite empezou no vostede. Empecou o seu equipo de goberno. Pero vou a recordar que usted o finiquitou no seu goberno para poder acollerse ao pago a proveedores, por lo tanto usted rematou. Ao rematar eso aí, usted xa considerou que se lle paga a GESECO, estaba ben, polo que sigue facturando a GESECO. E máis, cando entramos no equipo de goberno no ano 19, que entrou, usted no ano 18 tamén lle pagou as facturas correctamente polo importe que era. É dicir, usted sigue pagando igual exactamente, cosa que por outro lado, eu creo que isto dos 62.000 parece máis un desexo que unha realidade. Bueno, non sei. Así o xo se desexo parte do equipo de goberno da pero CENOVE usted precisa romper con eso, solicitando pago a proveedores, eso xa morreu. Eso non ten nada que ver. No, eso xa morreu, señor Redondo. E usted sigue a mesma tónica de tal, que tal. Mire, botando nas contas o orzamento que va a ter de esos anos, se aquí a aprobar, non sei se daí
a pagar a FESECO, nin o préstamo que usted solicitou de 425.000. Porque andamos no 1.000.000 de euros que se debe a FESECO a día de hoxe. E sabe o que é o máis triste? Pero hai un ana que dixo que eran 600 sobre Sí, pero hai que pagar os 425 que deriva todo de los incumplimentos de falta de pago a FESECO. Mire, o orzamento que se aprobou aquí nesta segunda edición non dá para pagar a FESECO. Vale? E se dixéramos, vale, aí vai, 1 millón, pagamos a FESECO, tal, non, pero a cousa sigue adiante. Usted non se debe preocupado nada deste tema, a noso punto de vista. E aparte, usted aquí tamén, nos orzamentos, usted destina unha cantidad no estado de gastos que vai pagar o ano que ven, aprobar de 172.561,16 euros. Podeme dicir, para calcular esta cantidade, a que períodos te comprende? Que períodos ou facturas vai ver que ven? Non sei de que se refira. No tema de gastos, está aquí, no invento, abastecemento domiciliario de agua potable, se pagan orzamentados 772.561,16 euros. Isto quere dicir que, en principio, usted ten pensado pagar esta cantidad. Para pagar esta cantidad ten que haber previamente unhas facturas. Creo que é o terceiro ano que vole pasar o mismo, que a intervención do Concello, do equipo xurídico do Concello, que dice que temos que deixar reconhecido no presuposto o que aprobou o Pleno. E que este aí non significa que... No, o que aprobou o Pleno son 82.000 euros. 82.560. Sí, pero eu estou aquí, que aquí hai unha, que usted está aquí neste orzamento, aproba 82.000 euros a pagar, pero usted aquí vai moito máis alá e destina 172.561,16. Esta cantidad, supoño que non se lle ocurre a vostede así no momento, ou como é? Iso para tirar unha base, ou unhas facturas previas ou de agua. Podíanos aclarar ese tema? Non sei a que se refire esa cantidade, non a teño 172.000 euros. Están aquí, na clasificación de programas por estado de gastos. Non tengo eso. Es una 227. A 227 de gasto. Isto é o que está pensado para pagar a maiores da resa, dos 80 euros, Creo que dice que está pensado para pagar a maior dos 80 euros. Será por algo que está emitido. Coño, porque debemos 4 anos, claro que está emitido, pero eu estou falando con que está aquí. Non sei. Bueno, non sei se non sabe, porque o mellor desconoce, ou se fai... Non, eu non teño os informes que ten, eu non teño todos os informes que lle pasaron, todos os detalles. Ahora, se usted lle terá vostede, agora non me diga que son os teño eu. Non, que eu non teño todo, que a vostede puxeron de todo a súa disposición. Eu traigo a proposta e unhos números, non traigo. Entonces, cando nos pode quitar destas dudas, ou firme o prescrito tamén. Non, xa lle quitarei, Non, xa lle escribo, non se preocupe por ese tema, xa está. Despois, obviamente, todas estas facturas que aquí se van poñendo, que se van pagar, usted, máis adiante, despois vai estar aquí, Non. Está aquí posto, non me invento nada. Obviamente, todo isto, despois usted vai falar do período medio de pago, obviamente o período medio de pago non se parece nada na realidade, é todo ficticio, porque veremos casi 600.000, 50 días de período medio de pago, eso non lo cree nadie, verdad? Non. Que máis ten? Vostede cambia de 600 a 1 millón, dalle igual 8%, que máis dá. Bueno, o plan de axuste sigue sin cumplir, tamén polo que estuvemos observando. Non sei se eu tiña xa tamén canso de pedir os informes trimestrales que se mandan a Madrid. Non sei se agora xa se fan ou non se fan. Para seguir o seguimento do tema da Hugo que decide o tema do pago a proveedores. Me parece que non me escoito. Non. Bueno, non se preocupe, xa lle o pediremos por escrito. E despois nada, simplemente comentar que a interventora que ten un cheque do euro, unha cantidad aquí no seu uniforme. Seguro. Que confundiuse un pouco. Seguro que sí. Seguro a veces copio, pego e... Bueno, é para que o sepa nada. ¿Cuál é? Unha cantidad aquí, ao principio, no que pon a suma de gastos, 1.081.000, e son 1.086.000. Sí, claro. É un error tipográfico que ten máis que... Oye, sí, pero... A ver...
Solo cometer esos errores. Gracias. Non se equivoco que non trabajo. ¿Cómo considera sobre la cifra esa? Claro. ¿Y cómo considera eso? Arriba puro ordenador, e así non te importa, sube iso aí, Carlos. Área de gasto 161. A ver, a área de gasto 161 engloba todos os gastos do grupo 161, pero desde reparacións en auga, desde facturas de auga, a área de gasto... Eso non será GESECO, máis bombeo, máis recollida de basura. As áreas de gasto e os programas engloban funcións. E a clasificación económica, que é a 227... Non é só a de... A ver, por exemplo, aquí, unha 161, pois imagínate que eu, que manda un nome, o alcalde manda preparar un depósito a unha empresa, pois iría 161, 227. O que lle temos que pagar a GESECO iría unha 161, 227. Efectivamente. Pero aquí o que se fala é que se conta con la ley. Sí, pero aquí van todas as obras referidas a auga e abastecimientos, van esta clasificación programática. Vale, e logo, se collemos a clasificación económica, hai un... A cifra canto era? 172.561. Eso son as facturas de GESECO máis o bombeo, claro. Claro, eu que estou dicindo eu que vai todo aquí. Pero que non son facturas como está pensando él, como está dando de boca. Pero isto é un desglosalo ben, Sí, pero quero dicir que isto vai modificar se son facturas anteriores. Que non son facturas, é o recoñecemento do 2024 de GESECO máis 90.000 euros que supón o bombeo. Non son facturas, isto é un orzamento. As facturas van na conta xeral. E vostede non distingue unha cousa con outra. Está aquí aí grabándose, non sabe. GESECO máis bombeo, mire, só ten aclarado. O sea, precisamente o que preguntaba. Claro, pero que eu non teño ese mismo papel aquí ahora no mao. Pero ahora vai revisando, no, é problema, o mal é que vostede non sabe o que dice. Está dicindo que facturas están aquí metidas. Isto é un orzamento, aquí non hai facturas. É unha previsión das facturas que nos van a emitir no 2025. Por suposto. Nada, zanjada, que con vostede... Alguna dúbida máis, alguna aclaración máis ao orzamento? Non. Pois, se procedemos a votación. Votos a favor do orzamento, punto número 2, orzamento para o ano 2025. 7 votos a favor, Partido Popular. Votos en contra. Abstencións. Dúas de asuntos por sonar. Siguiente punto da orden do día, punto número 3, réxime de dedicación parcial da Conselleira de Atención Cidadá, Noelia García Ordóñez. Bueno, neste punto, pois, debido a que se está facendo ben o traballo, hai, bueno, pois xente que a Conselleira de Atención Cidadá ven ás 10 da mañá, creo que sería bo coincidir o horario da Conselleira co horario de atención ao público. Entón, a partir de que se aprobe neste pleno, pois pasará a traballar de 9 a 2. Esa é a ampliación do horario. Antes traballaba que horario? De 10 a 2. De 10 a 2, de hora de 9 a 2. Ahora coincide... Ou ás 14 ou ás 15 horas? Ás 14. Coincide co horario de atención ao público. O Consello está hablando máis horas, pero vale. Teño unha proposta que se pode ver a interventora. Providencia da Alcaldía, proposta cambio de dedicación parcial da Conselleira Noelia García Ordóñez de Atención Cidadá. Fernando Rodríguez Redondo, alcalde do Concello de San Amaro, en relación ao asunto indicado anteriormente e tendo en conta as necesidades deste Concello, propoño ao Pleno que se aumenta a dedicación parcial de Noelia García Ordóñez a 5 horas diarias, que a retribución económica sexa de 850 euros mes,
publicar este acordo e dar conta. Vale, algo que agregar? No tenemos nada que agregar. Mamina ausentar. Vamos a ver para a votación. Tens razón, perfecto. Procedemos á votación. Votos a favor da ampliación de xornada. 6 votos a favor do Partido Popular. Abstencións. 2 de Xunta do San Amaro. Vale, pasamos á actividade de control. Punto número 4, dar conta do período medio de pago. Señora secretaria. Período medio de pago, xa se falou aquí no pleno, está en 50,61. Punto número 5, dar conta do plan de sustentabilidade turística en destino Ribeiro Carballiño no marco do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia financiado pola Unión Europea e Generation EU. Nase contra o pleno, a señora secretaria, se nos quere dar alguna indicación, esta é a que mellor preparada está para este. Bueno, a ver, o GDR12 que colle todo o que é o destino turístico que nomeou últimamente a Xunta, Carballiño Ribeiro foi beneficiario de un plan de dinamización turística. Os GDRs obliganlle a que sexa unha habilidade nacional o que controle os gastos dese plan. O importe é 1.500.000 euros, hai unha serie de accións, me imagino que o viron todos, e cando estaba eu en Irixo, pois un pouco me forzaron a min a que fora eu habilitada nacional un poquinho por experiencia que arrastro de Ribeira Sacra. Bueno, pois eu collino e quizás algo non acertado. E cando me viñen pa aquí, lógicamente, o secretario de Irixo non quiso quedar con muerte, por decirlo de alguna maneira coloquial, entonces tuve que traer pa San Amaro. O Ayuntamiento de San Amaro é unha ventaxa grande, o tramitar desde aquí o plan todo de desarrollo, porque, bueno, tramitarse todas as cousas desde aquí, conócese moito máis o Concello, etcétera, etcétera. Neste caso, pois, po traballador é un pouco máis incómodo porque non está retribuído. Isto hai que facer, pois, creo que ten 40 e pico accións e eso todo hai que sacarlo a licitación, as medidas europeas, dá moito traballo, pero, bueno, eu creo que merece a pena que o Ayuntamento sea tramitador destos plans. De feito, pois a raíz deste plan conseguimos o PIE, que tamén San Amaro encabeza, vaise creando unha focalización do Concello de que controla determinada normativa europea e podelle ser máis fácil acadar a determinados plans de corte europeo, como pode ser o PIE que xa conseguimos. Para non ser moi burro. Calquera cousa que queiran preguntar, vaya. Que San Amaro capitanease a subvención do PIE, pois todas as dúas comarcas, se querían algo... Sí, porque es Carballiño Ribeiro e non olvidarse de Cea, que está para o último de todos, son 21 concellos. Si é un reparto para cada concello, cada un Claro. a súa idiosincrasia. Claro, efectivamente. E a nos é unha ignorancia. En que nos pode afectar? Que campo sería o que nos pode afectar? Pois, a ver, Sí, así, genérico. por exemplo, no plan de mobilidade, Sí. eu vou ubicar con determinados concellos, un punto de carga eléctrica, pois vai vir xa para San Amaro, e moitas máis cousas. Lógicamente, O turismo un pouco tamén. vai todo dedicado ao turismo. De feito, eu xa tuve
conversas coa chica esta que é a presidenta de Casas de Turismo Rural, a que ten o bar aquí, o restaurante aí, e bueno, a ver, o Concello sempre un pouco beneficiado no sentido ese. Non, pregunta todo o que pode contestar. Sí, tema agricultura, tema ganadería, non. Solo entra turismo e sector horeca, hotel, restaurantes e cafeterías, e demos de entrada tamén os balnearios. Turismo, é un plan de destino de sostenibilidade turística. Por exemplo, alguén que queira facer unha casa e habilitala... Houve axudas, de feito, houve unha casa de turismo rural de Cenlle que lle conseguimos 160.000 euros. Correcto, hai tamén un pouco a axuda por aí. Hai unha oficina que agora, por exemplo, estamos publicitando que digital, que a xente é moi reacia na zona rural a todas esas cousas, pero hai unha oficina que vai tramitando todas as subvencións que salen, autónomos, axúdanche, efectivamente. É como unha gestionadora de... De feito, a que máis animou foi esta casa de Cenlle, que conseguiu 160.000 euros. Bodegas tamén houve, pero hai todo destinado a turismo, e hotel, restaurantes e cafeterías. Correcto. O global non montado. Efectivamente. E cualquier pregunta que teñan en cualquier momento, sí, o que nos formula chámame, pero non, a ver, independientemente... Porque estuvemos vendo eso, pero é un tochísimo. É un tocho, por eso digo que cualquier concejal que queira información sobre ese tema... Sí, porque igual me van pedindo a calquera de nós de que vai o tema. Chámame por teléfono a calquer hora e eu contesto. Familiaricemos con todo. Sí, é un pouco lioso, Vale, punto número 6, dar conta da resolución da alcaldía, xa estuveron a súa disposición a través de gestión. E para rematar coa alcaldía, o acto número 0, os preguntas. É mala época. Sí. Recalcar unha cousa que xa saquei no anterior pleno, que isto ven un pouco que nos pide a xente. A demanda dos veciños que están un pouco descontentos ca reparación do alumbrado público. Que comentan que ás veces non lle collen o teléfono, non lle contestan os escritos e que hai xente que está todavía sin reparar as luces nos povos. E iso pareceme algo que, pelo que traer aquí outra vez, non me parece que se está abandonando un pouco a xente. Usted sabe de que vai o tema, sabe se actúa... Ese é o problema. Desde que eu son alcalde, o principal objetivo, a principal, onde estou destinando todas as inversións e conseguindo a máxima financiación é para o alumbrado público. Sí, nestes orzamentos que acabamos, que acabamos de aprobar, hai dous proxectos para renovar, para reformar o alumbrado que daría o 100% de Salamonde. A parroquia de Eiras, a parroquia de Las, a parroquia de Salamonde, o núcleo do cruceiro de San Amaro, deste ano mínimo, eu espero poder optar a outra subvención de eficiencia enerxética, como este ano tuvemos subvención para climatizar o concello e o campo de fútbol, que me permitiría, seguramente, pero eso hai que ser moi osado, rematar tamén o alumbrado na rede de Guixoa, e só me quedaría a parroquia de Ángela de San Fiz por cambiar. Entonces, que non descoidemos o alumbrado público é un tema capital. Como dixen outra vez, antes había unha persona que podía ir todos os días. Esa era a miña pregunta. Agora teñen ustedes algo? Non, hai que chamar a un autónomo e pasa a factura. O que pasa é que, claro, a mí, a nivel personal, xa non a nivel de política, joder, que che digan eso, que non nos van a reparar a luz, que non sei que, que non manían. Se lo dixeron en Salamonde vai quedar totalmente iluminado, seguramente se lo dixeron en Salamonde, o la manía, non sei que. Entón, volvo a traer un pouco a colección aquí, un pouco, preguntándolle, claro, antes había unha persona que se dedicaba a mantener, agora non a temos, non facemos eso. Ese mantemento, pois igual, externalizar.
E se agora conseguimos que no Concello entre a traballar outra persoa e poder formarla tamén nese apartado, sería ideal. É que iso sería necesario e imprescindible. Pero xa lle digo, eu en Eiras, en San Cipriano, eu en San Amaro alumbrado que leva posto 6 anos e fallou outro día antes do Nadal unha célula. Entón, rematouse. Ese dolor de cabeza rematouse. No cotidiano, de que hai xente que me di que leva un tempo bastante considerable sin que lle vayan preparar a luz ou sin que lle vayan sustituir. Entonces, por eso permítome traerlo aquí de novo e darle un toque de atención e dicir, se fai falta contratar a xente de fora para isto, o mínimo é que teñan luz nos seus ciudadanos. Penso que debería ser. Home, hai algúns comentarios que dicen que usted que ten preferencia por unhas luces e non por outros, dependendo da quen lle voten, non sei que, eu xa non entro neso. Pero tamén eu saco aquí un pouco para que usted, como é alcalde, goberna-nos a todos, e debe nos seguir a todos. Todo o mundo mete unha papeleta e a papeleta é o voto é secreto. No, xa. Pero a veces parece que... Claro, pero a veces... Pero a dar o meu compañeiro Diego me votara a mí. No, vamos a ver. Eu estou seguro que vostede lle votou ao señor Paz. Creo, pero tamén non sei. Eu tamén votei ao señor aquí de... Igual a hora de coller a papeleta na urna, tuvo un momento de lucidez e dixo que vai ser mellor para o meu concello. Eu que lle digo é que para o meu concello o tema este das luces, a instalación das luces, hai certos casos puntuales que se ten olvidado certos lugares ou certas casas, penso que debería anotar e chamar a alguén para que fixera, aunque sea externo. Porque é moi triste. Se esa queixa na parroquia de Salamonte, escoide que vai ter un alomeado. Salamonte e Nadeiras tamén específico. Que bueno, que sea todo en beneficio da nosa ciudadanía, que é o que nos pretendemos un pouco, porque a veces non se dirixe aos teanos tamén, que é a nosa labor escoitar os nosos ciudadanos. Sí, pero hai avenidas. Pero non sai que se planta, pero son os lugares de non chamando a miña filla, non é que hai que privado. Que pasa? Había un tema de que pasou. Comentan iso. A nosa labor é traerlo aquí e poñerlo en... Cuando posta medio vamos, a luz ou eso, se vai tomando nota. Home, Tenes cambiado hasta o Arturo. O Arturo ten cambiado. Pero seguro, é dicir, eso é sempre en beneficio, o que tú fagas en beneficio de todos. Recibido, señor Lobeiro. Alguna outra cousa máis? Sí, quería, volvendo a un informe que se nos remite tamén económico, de fecha 8/10/24, unhas cuestións que plantexábamos na PAC concesional, pero que neste informe tampouco se nos ha calculado. E as dúas cuestións son as seguintes. Habíamos solicitado daquela non escrito porque o Concello ten un remanente de 1.013.000 euros se débeda nun préstamo de 425.000. O único que nos contestan é que piden o préstamo ese, que eso xa sabía, eso non lle preguntei. E esa é a razón pola que se solicita ese resto tendo un remanente de 1.000.000 de euros. Non lle vai contestar. O remanente de tesorería. Sí, de tesorería. O remanente de tesorería seguramente non sea o real que sea. Deberase 400.000 euros é unha opción que sacou, que non a pediu o Concello, piden aos proveedores, pedidos os proveedores a Facenda, que me corrixa a señora interventora. Se me equivoco... Ten a que solicitar o Concello. Non, sí. Que me corrixa a señora interventora, se me equivoco. Obligábanos, polo menos a última, obligábanos a meter todas as... Na última... Os proveedores obligaban a meter todas as facturas que había pendientes. Sí, eso sei, porque non sei, porque o que pedíamos daquela era porque se fai ese movimento tendo 1.000.000 de euros. Non que estea mal feita esa operación, eso ahora non estou entrando neso. A mí só se me contestou que hai esa solicitud feita e aprobada de tal. O remanente sería seguramente, se vamos a falar varios orzamentos, varios plenos no que se trata de orzamento, que habría que depurar e filtrar.
Entón non hai eses cartos, entón a contabilidade non é pareceme bastante. Esos son dereitos de cobro, xa lo expliquei 20 veces. Non sei se alguén ten un claro. Non están sobre os dereitos de cobro, cousas que igual quedan, imagínese que no ano 1999 quedan nos por cobrar 3.000 euros, están aí sumados. Bueno, é ilegal, entón. Estou dicindo que haberá que chegar un día a facer un expediente de... como se chama expediente? Depuración de resultas. Exacto. Vale. E despois, na última que teño aquí tamén, nese informe, falanos un erro de BUR, porque hai unhas diferencias de casi 200.000 euros nas partidas, non? No informe, este de aquí, pon que BUR, pero BUR non mete datos, BUR simplemente é a plataforma a meter os datos. E aquí fala que como que de BUR hubo un fallo, vale? Se hubo ese fallo, non discuto como era, eso non había que elevado a la Comisión de Contas. Non era que estaba duplicado con un cuarto, parece unha reprobación. Hai un informe con esa corrección. A ver, eu non estaba cando se cometeu ese acto. Que son 200.000 euros que non, claro. Sei porque o vin que é un fallo, efectivamente, donde duplicaron os datos. E les revisan o cierre, duplicarnos. Eso sí que o pode asegurar, porque o vin eu. Pero claro, eu non... E esa cuestión non hai que pegar pleno, porque eso modifica todo o que é un pouco a contabilidade. Pero sí. Sí, porque... Non é nada que diferentes, non tiene. E máis, supoño que tamén habrá que prestar conocimiento do Consello de Contas. Eso está mandado, vale, o Consello de Contas está mandado. O acontecerá. Sí, pero con esta modificación. modificación. Sí, dando E non se explicación. pôs ao pleno, entonces non se aprobou o pleno que usted mandou. Dando explicación e todo. Sí, pero en pleno aprobouse unha cousa e entonces a Consello de Contas mandase outra. No, isto mandouse ao Consello de Contas, o erro. O erro, pero previamente para mandar ao Consello de Contas hai que pasarlo por pleno. Bueno, a mí me parece moi importante que o Consello de Contas sepa a que se debe esa duplicidade, logo si políticamente o alcalde quere traer ou non traelo, pero a ver, o que que dar conta ao Consello de Contas obligatoriamente. Claro, pero queremos que o pleno tamén, lógicamente, porque se vai ao Consello de Contas todo ten que aspirar aprobado polo pleno. Vamos, é que era a pescaría que se nos recorda un pouco. E nada, é por rematar, simplemente no decreto que nos mandaron das asistencias hai unha data que está errada, pois é modificar. Sí, no, e agradezco porque... É o 3 do 12 do 24 ese día non houve pleno. Perdón, 3 do 11. Sí, máis foi domingo. Porque falta o pleno do ano anterior, o último, igual que faltará este ano cuando... simplemente para que... No, pero eso é bo que o digamos porque falta o último do ano 23, claro. Sí, pero habían feito esta data, non me recordo agora, non foi o 28. Foi o 28. E no maio do 31 do 11, do 24. No maio do 31 do 11 do 24. 3 do 11, perdón. Si, non hai, non. Vale. Non existe. Pois é un error noso, Vale. E nada máis por a nosa parte. Desesaria a todos que rematen ben o que queda do 2024 e o que queda do 2025 para todos. Levantas a sesión.